Unir Vilagarcía e Catoira a través dunha senda polo litoral. Este é o novo proxecto no que están a traballar os dous municipios. A ruta sería dun 7 km e transcorrería dende Carril Cortegada na Vilarousa ata as Torres do Oeste, xa en terras catoirenses. Trátase de sumar, trátase de poñer en valor unha zona que realmente incluso é bastante descoñecida para os propios habitantes dos nosos municipios e como vimos dicindo xa fai moito tempo dende o Concello de Vilagarcía con accións como a da Vía Verde, traballando con outros concellos como Portas e Caldas. O importante en materia turística é un avance que ten que ter Galicia e que temos que traballar os concellos máis en conxunto. Este proxecto nace como unha prolongación do outro no que xa traballaba Vilagarcía, levar o paseo marítimo ata a praia do Campanario, en Bamio. Agora súmase o Concello de Catoira e ambos municipios irán da man para levar adiante o proxecto. A partir de aquí estuvemos agora reunidos durante máis dunha hora o alcalde no Concello de Catoira. Bueno, hai que ver as zonas, hai zonas que son máis complicadas por o tema da vía do tren, pero bueno, nunha vez se realice un proxecto, ese proxecto xa ten que, bueno, no momento da licitación, pois haberá empresas que teñan que dar solución técnica ás zonas máis complicadas. Ademais, a intención é convertelo nun produto turístico máis ambicioso. A ruta podería complementarse con viaxes pola ría. A posibilidade de facelo en dous recorridos, como moi ben decía o concelleiro Vilagarcía, non? É dicir, a pé ou incluso en barco. É dicir, se queremos baixar desde Catoira ata Cortegada, pois no Drácar, ou facelo ao revés, subir a Drácar e baixalo. A de hoxe foi a primeira reunión entre os representantes dos dous concellos. Agora agardan celebrar un segundo encontro para avanzar no estudo das diferentes fases do proxecto.